século XIX, Rosalía de Castro foi homenaxeada polo povo galego como a escritora máis representativa da lingua e da literatura galega, pois asumiu a voz do seu povo, voz que guiou permanentemente a súa obra e o seu pensamento. Esta comunicación e entendemento permanente coa xente ao seu dirixir a ela no seu idioma propio foi o que a fixo tamén poeta de todos os povos, chegando a formar parte da nómina de escritoras máis destacadas da literatura universal de todos os tempos. A obra de Rosalía, adiantada ao seu tempo, fala tamén para a mocidade do século XXI. Adáptase, camaleónica, a todos os soportes e medios de difusión tecnolóxica en papel ou digitais. O lema escollido para este 2023 foi "Cumpriuse a xustiza", un lema que Carme Adán fai seu a modo de pregunta interrogante, no manifesto que escribiu para servido hoxe. A continuación, as profes e alumnos e alumnas van ler un manifesto. As palabras outorgan existencia. Nomeamos as cousas, os sentimentos, os desexos, as accións pasadas e as futuras. Nomeamos para compartir, para saber ou para coñecer o mundo. Nomeamos para vivir. Mas as palabras son existentes. Requiren da nosa lectura, da nosa escoita, da nosa mirada atenta. Necesitan do silencio para ser comprendidas. Tal é o ruido do mundo que transitamos que as palabras non chegan aos ouvidos. Non pasan de ser grafías en sentido. No noso cotián, os berros das desigualdades, as violencias e as injusticias baten contra muros de ruido e ignorancia. Non escoitamos, estamos xordos de tanta información sobre a información da información. Non escoitamos nada, nin a ninguén. Alguén berra, está lonxe, está noutra rúa, noutra clase, noutra cidade, noutro país, noutra lingua, noutra pantalla. Os ollos tamén outorgan existencia, ou deberían. Se cadra fixeron o noutro tempo, e agora, cansos de tempestuosas imaxes, non son quen de mirar. Din aqueles que aínda teiman en escribir filosofía, que a digitalización fai desaparecer o outro como mirada. Afirman que acentúa o noso egocentrismo nunha obsolescencia programada do mundo, da alteridade que nos configura en humanos. Malia ter sempre os ollos conectados, atentos a unha luz que se ilumina na pantalla, conectados a outro golpe de información, a outra mensaxe, ao próximo gústame, renunciamos a mirar. Rosalía ensínanos a mirar e a escoitar. É unha guía, por momentos unha amiga ou unha camarada que nos acompaña entre poemas, novelas e ensaios para superar a banalidade ética do noso tempo. As súas palabras dan existencia a un mundo de injustizas e opresións contra as mulleres, os pobres, a lingua galega ou os migrantes. O seu narrar é a escoita do noso mundo. En cada verso xorde unha interpelación para nós. Que ou quen permite e legitima as desigualdades, as guerras, as violencias, os corpos esquecidos e desposuídos de valor? Os que teñen fama de honrados seguen practicando a violencia. A mocidade que migra vai con rosas. E como volven? Ou volven? Poderá deterse o fascismo que vai percorrendo o mundo? Hai guerras que merecen a nosa atención e outras condenadas ao esquecemento. Só o consumo será o prazer do futuro? Merece a natureza ser oída? Que é unha vida vivível? Cada interrogante ábrenos unha nova cuestión ata que nos topamos de fociños contra o noso propio muro de ruído e ignorancia. Onde están as nosas palabras? Hai un eco de bellas derrotas que nos paraliza. Volvamos a escoltar. Aí ven unha meniña gaiteira. Moito máis forte é o eco das vitorias. Un eco indomável que chega ata nós dándolle forma de dereitos a palabras como igualdade ou liberdade. Palabras activistas. Palabras que se resisten a ser esquecidas ou usurpadas.
A xustiza moito máis que unha palabra. Sí, moito máis. Non obstante, necesita das palabras. Que a man tembrosa no papel só escriba palabras, palabras e palabras. Dos moitos legados de Rosalía de Castro destacamos un, o da filosofía que sale libre e o sen pensar, e non cede ante as cadeas impostas. Rosalía ensinounos da libertade de pensamento que se afunde na realidade para interrogarla por un futuro mellor. Se só cantamos as pombas, as flores, as luces de cores dos nosos autorretratos digitais, de que teremos a alma? Se desoímos os berros do noso tempo, de que teremos a alma? Carne Adán. Noutras literaturas son homes os que soportan o título de escritor nacional. En Galicia o é unha muller, porque con ela naceu un horizonte de esperanza e dignidade para o pobo, para a súa cultura e a súa lingua. E todo iso a partir das ideas sobre a muller e o mundo que se atiñan moi claras con 21 anos. Liberdade, independencia e igualdade. Por iso, hoxe, Rosalía está máis viva que nunca. Grazas, Rosalía.